E entón hai moitísimos poemas e moita música que ten que ver coa saudade do mar de Foz, coa praia de Llás, e a saudade deste mar que para mí é o máis impresionante de todos os que por agora teño vistos, non? Digamos que este disco é este disco, as postais e o libro, como decía Casigueiro, pois unha exhibición emocional, sin tapuxos e sin persuizos, porque eu noto que como persona que se dedica a cantar nos palcos, en moitos casos a miña función é que ustedes teñan unha aventura emocional, non? E iso, pois, ás veces se paga, e se paga moi ben. Por lo tanto, espero que este libro non sexa para todos os públicos, nin que os meus discos sexan para todos os públicos, senón para a xente que de verdad o pode disfrutar e entender e que parece o pode disfrutar en saúde ou lle sirve para algo, non? Porque non hai piropo máis grande para un artista que alguén te diga pois esta canción me sirveu para afrontar isto ou aquel outro, non só como divertimento, non. Para mí, por un lado, é eso, e por outro lado, un compromiso social e político co meu país, non?